Laura Sánchez non é arqueóloga, non é historiadora, en realidade é unha ilustradora, pero unha ilustradora a que lle gusta contar historias. E atopouse con que descubriu o Monte Pindo e dixo, pois aquí hai cousas interesantes que contar. Entón falou desta vez sí, con arqueólogos, con historiadores, con xeólogos, e decidiu facer este libriño, Monte Pindo, historias e lendas do Olimpo Celta. Comeza situándonos con un pequeniño mapa para saber onde está o Monte Pindo, zona de muros, cal de barcos, Carnota, e a partir de aí divide en distintos espacios, pois Peñafel, a Fervenza, a Mo, a Pedrullo, e vai contando historias de cada un deses sitios, un xeito de coñecer algo máis da nosa mitoloxía e das nosas historias, pero dun lugar específico e digno de coñecer, o Monte Pindo, historias e lendas do Olimpo Celta.